moi agradecido por este recoñecemento. Cando Ángel Rodríguez Gallardo me chamou un día aquí a camiño de Madrid para dicirme que íbamos a ter este acto, pois sentín, por un lado, sorpresa e, por outro lado, pois emoción. Sorpresa porque eu sempre quixen levar este traballo de investigación dunha forma pois moi modesta, tendo sempre en conta que os verdadeiros protagonistas foron aqueles mestres e mestras republicanos. Emoción tamén porque, de algún xeito, era un recoñecemento para todas e todos eles. Anxo comentoume que estaban a xestionar o sitio onde se iba a facer o acto, pensaban nunha antiga escola. Eu dixenlle que, bueno, durante a República, a meirande parte das escolas estaban locais alugados. Si había algúns edificios públicos, como era a graduada do Porriño, onde desenvolveron o seu labor mestres importantes como Zón Martínez, Farto Bravo, don Bernardo Arias, etc. Na de Pontarea sobranceaba a figura de don José Pino Expósito, que sufriu unha forte sanción, e un fillo, Antonio, o fillo máis vello, mandaron para a guerra, e ali, de forma traizoeira, pois caeu. Caeu como caeu o fillo do mestre de Colla, Víctor Fraiz, tamén na primeira liña de combate. Víctor Fraiz, que, por certo, co fresco, pois andaron escondidos por aquí, pola zona do Galleiro. Pero, bueno, celebro que se celebra aquí en Anguares, porque na parroquia de Anguares tamén estaba daquela unha mestra, pois que moi recoñecida, xove aínda, que era Nieves Adrio Sobrido, filla do mestre don Germán Adrio Mañá, que foi un dos 10 fusilados e que hoxe levan a rúa 12 de novembro en Pontevedra. Eu, se me permite, quería pois dedicarlle isto tamén á memoria de miña nai, que faleceu o 11 de maio pasado. Ela foi a que me introduciu nestas cousas. Somos de Guláns e desde pequenos eu viña con ela a vender a Pontareas. Ela falábame da fábrica dos Garra, onde meu avó viña a vender a Casca dos Carballos. Falaba do médico de la Vega, que tiña a súa clínica na Castiñeira. Estaba moi vinculada a Guláns tamén, porque ali o cirurxán Maximino Soto pois desenvolvía un importante labor no conxunto do que era o agrarismo daquel tempo arredor da sociedade. Falábame dos Candeira, da ferretería, falábame dunha fábrica abandonada lá ao lado onde está Granitos ou Aceros de Altea. Eu pensaba que aquilo que pasara xa había moito tempo, pero, sin embargo, pasara pois como 15 anos antes. Estou falando de principio dos anos 50. Falábame que un día, vindo de vender de Mondariz, viña a cabalo na egua. Ao chegar a Pontareas tive que deixar porque había movimentos. Acababa de... A xente dicía que se encontrara o cadáver de Herminio González Coabel. En fin, estas son as historias. Teño tamén na miña memoria dous mestres cos que me formei ao principio, que foron don Manuel Pérez Rey, que era o número 1 dunha das promocións do lembrado Plan Profesional da Segunda República. Con el aprendín a mala historia. Despois tiven a Manuel Tombo Paz, que chegou a Guláns no ano 56. Cando comezou a guerra, apareceu unha pintada na porta da súa escola, rojo. Isto supúxelle dar cos osos na cárcere rapidamente. Estivo 2 veces en San Simón, estivo 11 anos sin escola, e para sobrevivir, como moitos mestres daquele tempo, dedicouse a dar clases particulares. Foi así como, cunha academia que tiña na Florida, iniciaba os alumnos para o Santa Irene de Vigo no bachillerato. Cando chegou a Guláns, eu fui un daqueles alumnos privilexiados, e gracias a él, posiblemente, hoxe este aquí con vostedes. No ano 59, quixen ser carpinteiro, seguindo a tradición familiar. Dixen yo a miña nai para vir a Pontareas, ela dixeme no, porque tiña, no recordo, unha mañán en que os falanxistas petaran a porta coas culatas, andaban na busca dos escapados. Non deron con eles, pero si estaban entre o meu avó e o primo, señor Joselito, tiñan escondidos a varios deles. Vexo a Maruja por aí, o seu tío, José Frego, e moitos outros. Unha mañán en que miña nai era encargada de ir a buscarlles algunha comida, fío, mesmo útiles para calcetar. E unha mañán, cando chegou ali,
estaba perfecto de Arnoso a chorar na escaleira dicindo nieve sonte queimarme a casa. Bueno, así eran as cousas. Quero agradecer tamén a Peneira, porque ao longo destes anos, e aquí está, que traballaba nela, non? Permitiume pois ir sacando aquelas historias de vida desde o principio dos anos 2000 que tan boa acollida tiveron e que logo tiveron a formato de libro no ano 2003 e logo despois no 2008 o libro xa de mestres e mestras pontevedreses depurados polo franquismo. Tamén quero agradecer aos concellos que colaboraron, se comprometeron a sacar unha serie, comprar, a mercar unha serie de exemplares e todo isto pois permitiu que estes datos foran saindo á luz, porque eu nunca contei con ninguna subvención oficial. Tamén quero recoñecer a Isaac Díaz Pardo, desde Edicións do Castro, que me permitiu tamén publicar 2 libros sobre a Institución Libre de Enseñanza de Galicia, que están na base tamén deste tema da depuración. En fin, non quero abundar máis nestas cousas, eu prefiro que sexa Raúl o que nos fale coa súa experiencia de vida, e remato igual que sempre, para aqueles mestres e mestras, para as familias, para as mulleres que tiveron un papel importante no sostemento de todos eles e para todos aqueles que os axudaron o noso recorde e amenaxe. Moitas gracias.